Imos comentar neste vídeo dúas estruturas moi importantes de obxectos de R, os vectores e os data frames. Entendendo como se manexan, enténdese moitas das particularidades de R a hora de traballar. Por iso é importante comprender ben as características que vos vou comentar. Como sempre, abro o cartafol de traballo, abro desde un proxecto e teño aquí almacenada unha sesión anterior que vou limpar, non me interesa. Pecho chuletas e vou empezar un script novo e vou empezar usando este ficheiro CSV, por lo tanto ler chuleta de cargar datos, executo, control enter e xa teño en memoria cargados os datos. Podo ver como son 5 variables de características de un grupo de diamantes. Carat é o peso, cor, calidade, tipo de certificación e precio. Son dúas numéricas, carat e price considera inteira, e 3 de caracteres. Isto tamén se pode ver con un comando str, a estructura. Informa que é unha estructura de tipo data frame e agora vou explicar o que é eso, que consta de 96 observacións para 5 variables. Ben, un data frame é a estructura típica de organizar os datos en R. Poder entender como se fose unha matriz de datos, non é, porque a matriz é unha estructura diferente. Un data frame ten algunha particularidade máis, é algo máis completo. Pero, podelo ver aquí, a idea é esta. Temos cada variable nunha columna, en cada fila un rexistro, e podemos acceder a ela, por exemplo, esta F é a segunda fila, segunda columna, esta G, segunda columna, cuarta fila. Entonces así imos ter as referencias de cada un dos elementos. Ademais, cada columna vai ser un vector por sí mismo. Entonces un data frame é como un almacén de vectores. Combina en cada unha das súas partes unha estructura de vector. Ben, como podemos sacar os vectores de aí dentro? Por exemplo, carat e o peso. Co nome do data frame e o símbolo dólar, e podo extraer calquera desas columnas. Carat, por exemplo. Executo e vexo os pesos. Con eso estou indicando a R que dentro do data frame datos me extraia a columna carat. Chamolle peso e agora teño un obxecto novo de tipo numérico, 96 valores. Cal é a estructura deste novo obxecto? En principio o único que nos informa é isto, é numérica de 96 datos. Ben, pero é unha estructura de vector. R entende que iso é un vector. Seguro que a palabra vector vos sona de matemáticas, pero aquí non é máis que unha colección de elementos, números, unha colección ordenada de elementos, números, texto, valores lóxicos
Como se traballa con eles? Por exemplo, este 0,62 é o terceiro valor do vector. Como consigo? Pois poñendo a súa posición entre corchetes. O quinto valor é 0,66. Vale, para un dato está ben, pero temos que ser capaces de sacar máis posibilidades. Se eu escribo isto, 1, 2.10, vou indicar a R que quero todos os números de 1 en 1 entre 1 e 10. Podo executar e aí o vedes. Eso sírveme para sacar todos os elementos que están no vector peso desde o número 1 hasta o número 10. De acordo? É outra forma de extraer os datos. E se quero sacar os que ocupan unha posición par, aquí xa hai que usar un truco. Se poño isto, estou multiplicando 2 por todos os números que están entre 1 e 10. Executo e aí o vedes. E por manía acostumo a poñelo entre parénteses, non é necesario, pero a min despístame menos. Vale. Pois aplicando ese truco e teño todos os valores de peso que ocupan as posicións pares. Unha idea parecida é que traballa con vectores. É a estrutura que se chama de ser vectores e matrices. Entón, se multiplico 2 polo vector peso, o que obteño son todos os pesos multiplicados por 2. É unha forma de facer operacións. Se, por exemplo, vou crear outro vector, os prezos, e podo facer isto. Todos os elementos do precio divídense entre todos os elementos do peso. E obtería un vector novo. Ollo con isto, porque prezo e peso teñen o mesmo tamaño, pero pode non telo. Nese caso, R fai a operación e lanza un aviso. Sería, por exemplo, aquí sale un dos obxectos é máis grande que o outro. Entón, que fai? Colle estes 10 valores e unha vez que os acabe volve a empezar hasta ter tantos como había elementos en peso. Ollo con este detalle porque pode levar a erros. De acordo? O lógico é que os dous teñan o mesmo tamaño, senón simplemente reciclaos. Ben, as operacións, bueno, son as típicas: sumar, multiplicar, dividir, restar, elevar a unha potencia, o típico. Que máis se poden facer? Un comando típico, xenérico, é summary. Summary depende do tipo de obxecto que se lle aplique, pero o que fai é un sumario, un resume de algúns estadísticos. No caso dun vector, o que nos dá é valor mínimo, valor máximo, primeiro cuartil, mediana, media e terceiro cuartil.
Se eu quixera a desviación típica, sería con SD. E gráfica, un histograma ou un diagrama de caixa. Ben, de momento estou extraendo valores de determinadas posicións, pois máis ou menos ordenadas, pero se non quero que sean ordenadas, que fago? Podo crear un vector. En R os vectores créanse co comando C, en comando de asignación. Isto, por exemplo, crea un vector con 4 números. Bueno, pongámoslo máis elaborado. Vale, pois eu podo sacar os pesos que ocupan as posicións 40, 11, 32 e 3. Son estes. Por suposto, podo poñelo directamente usando o comando C. Sempre é así, cando queremos introducir un grupo de datos hai que usar o comando C, non sei que sea un solo. Vale, pero quero ser máis específico. Quero sacar valores que estean por encima ou por debaixo dun determinado valor, pesos por encima ou por debaixo de algo. Mira, por exemplo, no summary e decíame que o terceiro cuartil é 0,7. Vale, pois vou sacar os pesos grandes. Aquí entra un novo concepto, as expresións lóxicas. Se eu escribo 4 maior que 3, isto é certo, ou por lo menos eso me di R. Pero se escribo menor que 4, 4 menor que 3 é falso. Estas son operacións lóxicas e mirar se se cumpre unha determinada condición. Podo usar este tipo de expresións para extraer elementos dun vector. As expresións lóxicas dan como resultado true ou false, é correcto ou non é correcto. Andas de moitos tipos. Pero eu podo, por exemplo, sacar todos aqueles pesos que están por encima de 0,7. Son eses de aí. Pero tamén podo sacar os prezos dos diamantes que están por encima dese valor. Estou indicando unha selección de unha escolla determinada. Que pasa se eu quixera os que están por encima de 0,7 pero por debaixo de 1? Eso significa por encima de 0,7 e AND, operación lóxica, por debaixo de 1. Que cumpla a vez esas dúas cousas. En conxunto sería unha intersección. E operado así, dime que posición ocupan os valores que cumplen esas dúas condicións. Se lle aplico peso, aí os temos.
maiores de 0,7 e menores que 1, que se corresponden aos prezos de eses de aí. Iso é que se ocupan dúas a vez. Pero se eu quero, por exemplo, os que están por debaixo de 0,3 e por encima de 1, perdón, por debaixo de 0,3 ou por encima de 1, ou un ou outro, iso podese facer con outra operación lógica. Or, nos teclados, por lo menos en Windows, só estar con Alt GR, tecla 1. Senón copiadero e pegadero de ficheiros de código. Por debaixo de 0,3, por encima de 1. E xa paro aquí. Ben, tamén podo facer aqueles que non estean por debaixo de 0,3. Negación. Símbolo de admiración. Ben, estas pequenas operacións lóxicas son tamén formas de extraer elementos de dentro dun vector. Ben, ahora vamos con un data frame. Propiedades similares para un data frame. Como se ve ao principio, nun data frame, o sea, un data frame ten unha estrutura que recorda unha matriz, aunque ten outras propiedades. Xa vimos formas de extraer os vectores que están contidos dentro dese data frame. Que pasa se queremos extraer un elemento? Datos ser un data frame. Pois primeira fila sempre se empeza polas filas, perdón, fila 17, columna 2, hai unha letra D. A ver se é verdad. Fila 17, segunda columna. Esa é a forma de extraer elementos dun data frame. Pero que pasa se non lle coloco 17, e ningún número para a columna? Nese caso, saco toda a fila 17. E o mismo para as columnas. Iso é equivalente a escribir datos $core, segunda columna. É o mismo, é a mesma estrutura. Con iso tamén se están extraendo vectores. Por suposto, podo extraer máis de 2 columnas. A primeira e a cuarta. Ou filas. Por exemplo, desde a quinta a 18, coma e nada nas columnas, ollo con eso. Aquí sirven os mesmos criterios que se usaron antes, pero aquí hai unha sofisticación a maiores. Por exemplo,
Se eu escribo así, teño un vector, perdón, teño un data frame, unha estrutura de data frame con unha fila. Se fago algo parecido, para columnas, en cambio, teño un vector. Ollo con estes detalles. As estruturas R aplican as cousas a unhas estruturas e a outras non. Entonces, ás veces, producense erros por non traballar ca estrutura apropiada. Hai que ser capaz de distinguir en cada momento con que tipo de estruturas traballamos. Eso normalmente vai se vendo ca práctica, pero a nivel elemental imos ter vectores e imos ter data frames. Se cada data frame está incluídos vectores dentro que se poden extraer. Ahora, depende de como fagamos. Isto que teño aquí extrae un vector. Isto tamén extrae un vector. Son iguales. Pero eu tamén podo sacar unha columna desta forma. Digo datos, segunda columna. A posición que sale xe é distinta ás dúas anteriores. E a estrutura que me produce xe é un data frame. Se poño datos, corchetes e un número, vai me extraer unha columna, pero o que me produce non é un vector. Non estou extraendo o vector, senón que estou creando un data frame máis pequeno. De acordo? Entón, para traballar con corchetes, resulta que hai un sistema equivalente que produce vectores. En vez de usar un corchete, usar dous. Se acoplamos directamente con str, vemos ahora cun solo corchete sigo tendo un data frame cun vector dentro, pero se poño dos corchetes dame o que está dentro do data frame, o seu vector. É como unha caixa de galletas destas modernas, veñen cuadradas de plástico, e abrides o plástico e dentro hai paquetes máis pequenos en columna. Entonces é como un data frame que dentro ten data frames máis pequenos. Finalmente, se sacades o que hai dentro dos data frames máis pequenos, tendes as galletas e aquí os vectores. Iso pode describindo dicindo que o data frame é un contedor. E un contedor pode ter contedores a súa vez dentro. De acordo, resumindo. Data frame cun corchete e un número e outro data frame máis pequeno. Data frame con dos corchetes é o que hai dentro do data frame. Iso máis adiante aplicaríase a outro tipo de estruturas como por exemplo as listas. E con isto remata esta sesión. Gardo o código. .r e cerro.